Canto tempo tardas? Vais de mandar un libro, canto tardas en comenzar a escribir o... Claro, eso non me gustaba. Pregúntame canto tempo, cando acabo de escribir un libro, canto tempo tardo en comenzar outro. Bueno, deixando a parte que normalmente teño varios empezados ao mesmo tempo. O que fago ao acabar un e coller outro, xa está empezado, de alguma maneira, máis ou menos empezado. Pero direixe, canto tempo pasa? Nada. Nada. É dicir, se hoxe recibo os exemplares de autor de un libro, que iso quer dicir que ese libro acaba de salir de imprenta, os primeiros 20 exemplares, bueno, ahora aquí, o canto mandan 20, ahora mandan 15, pode ser pola crise, os primeiros 15 exemplares mándanos a mí. Cando recibo iso, xa me encontran traballando no libro. É dicir, que eu agora mesmo teño que entregar un libro esta semana, que non entregaré esta semana porque non podo, o sea, ando por aquí falando con vos, pero a semana que ven entregaré. Ese libro sairá en outubro, pero eu xa sei en que novela vou traballar este verano. A cousa, non sei nin se a publicarei, eso dá igual. Eu podo vivir sin publicar, e penso moitas veces en deixar de publicar libros. O que non podo vivir é sin escribir, polo que vos dixe. Se non escribo, non sei que coño son. Se non escribo, non sei o que penso. Vale, todo isto que vos acabo de dicir está escrito nos meus cuadernos. Nada así. Vale, non. Ahora vamos a acabar.